É un relato arrepiante que abre en todos nós unha fonda reflexión. É a historia de Joshua Alonso, fillo da muller asasinada pola súa exparella en Redondela no ano 2017 ao voar polos aires a súa vivenda. Hoxe, neste 8M, estivo en Cambados ofrecendo unha dobre charla. A primeira das súas intervencións foi ante o alumnado do Instituto Francisco Asorei. Conto a miña traxectoria, toda a loita, todo o que está detrás, pero tamén reflexiono ao final de que podemos facer todas as persoas dende a nosa posición para cambiar contra a loita da violencia de xénero. Que podemos facer contra esta lacra? E o que fai Joshua é concienciar coa realidade que a lle tocou vivir. Con tan só 26 anos asumiu a tutela do seu irmán menor despois de que a súa nai fose asasinada. Unha historia moi difícil de narrar, máis aínda diante da rapazada. Intento tocar o menos posible, non? Simplemente reflexionar que a miña nai asesinaron e que foi un asesinato de violencia de xénero e que quede claro para logo poder traballar en toda esa trayectoria, o que me levou ata aquí, digamos. Joshua tamén foi quen de mudar a súa realidade pasando de víctima a activista. O asasinato da súa nai tamén supuxo un cambio no seu currículo académico. Agora está a piques de rematar de formarse en materia de igualdade de xénero, na que quere centrar a súa carreira. Xa vou poder traballar directamente, non quitarme ese estigma de orfo da violencia de xénero e poder traballar pola igualdade, por ser unha sociedade máis feliz, máis igualitaria, con máis amor, con máis cariño, menos violenta. Detrás da visita de Joshua a Cambados está Smart, que organizou as dúas conferencias que ofreceu hoxe o mozo na localidade. É como unha homenaxe á nai de Joshua. É unha homenaxe ás mulleres, que era unha muller traballadora, pero que foi vítima de violencia de xénero e asesinada pola súa parella. Entón é como un pequeno homenaxe a esas mulleres que son traballadoras, pero aparte tamén son maltratadas. É unha pequena homenaxe a ela. A outra das conferencias de Joshua Alonso celebrouse este serán no Auditorio da Xuventude de Cambados, xa destinada a un público adulto.